Por unha por todas. Estás enterada da folga das traballadoras de escolas infantís de 0 a 3? Pois imos darlle forza. Xa hai tempo que na Galiza nos estamos mobilizando xunto coas traballadoras dos centros de menores e centros de atención a persoas con discapacidade, porque todas estamos precarizadas. Casualidade ou non, todos sectores feminizados, con ratios abusivas e xornadas de atención directa infinitas. Unha educadora para 8 bebés e unha cuidadora para 4 persoas con discapacidade dependentes. Esa é a realidade. Igual que as educadoras das escolas infantís, nos outros sectores o salario mixerento repítese. Por iso, levamos moito tempo tentando que política social nos escoite. Todas precisamos maior dotación de recursos tanto humanos como materiais. As melloras non son só para as traballadoras, senón para todas. Se somos traballadoras esenciais, as que sostemos a vida, sexamos tratadas con convenios dignos e salarios xustos. Note, nos orzamentos e nos convenios é o xusto. Polas melloras laborais, sociais e salariais dos 3 sectores. Por unha e por todas.